Sen se ir do IES Valdoasma, é preciso salientar que acaba de publicarse a orde para as axudas e préstamos de libros de cara ao vindeiro curso. O prazo para a presentación de solicitudes comezou onte mércoles 18 de maio e Pilar García Soengas, secretaria no IES Valdoasma, explicou as novidades e o procedimento a seguir. Este ano acaba de sair a convocatoria e entón o prazo para... Eh, estamos falando de axudas de libros, de fondo de libros e de axudas de material. Que ano pasado houve outras convocatorias diferentes. Este ano ven todo nunha. Foi publicada o, daza, o pasado daza 6 de maio. E entón eh, no Instituto recibimos solicitudes tanto para axudas de libros eh, económicas que van a ser para segundo e cuarto da ESO e, para fondo libros que xa se entrega o libro directamente alumnado de primeiro e terceiro da ESO. O prazo para a presentación dos impresos de solicitudes rematará o xoves 23 de xuño. A data do 23 de xuño, lóxicamente, as familias non sabe se os seus alumnos remataron o curso, eh, se teñen asinaturas suspensas, se teñen que repetir. Entón, é importantísimo que os prazos de entrega de solicitude de, tanto de axudas libros como fondo libros como material para eso se cumpla. É dicir, non vai haber prazo en setembro, non vai haber prazo en xullo. Vale? Entón, o prazo remata 23 de xuño. Por, iso eso que lle recordo a todas as familias que, por favor, antes do 23 de xuño presenten a solicitude. A solicitude vai ser unha única para todos os alumnos que teñan na ESO, os seus fillos, vale? Se si teñen dous fillos, só é unha solicitude, non son dúas, como en anos pasados. E logo recordar que todo alumnado que o ano pasado recibiu axudas e ou recibiu libros do Fondo Libros, teñen que entregalos outra vez eh, tanto os que recibiron axuda e mercaron os libros, como os que se xa selles entregou libros, teñen que devolverlos todos eses para o Fondo Libros do Instituto. Entón, ese prazo tamén en principio remata o 23, pero ese prazo non vai ser posible cumplilo, porque os alumnos non saben se si teñen aprobadas as materias todas en xuño ou non. Entón, eh, vamos a entregar notas posiblemente o lús 27 de xuño, e entón ese día sería, será o día que recollamos todos os libros da ESO eh, para o alumnado, que, para as materias que se aproben en xuño. Para as, as materias que se aproben en setembro, teñen de prazo, te quedarán seus alumnos cos libros para estudar en, setembro, en, en no verán, e teñen de prazo 7 sete de setembro.